Teño examinado mapas da cidade co maior dos cuidados, pero nunca máis volvín dar ca Rue d'Orsay. E non foron só mapas modernos, sabendo que os nomes cambian. Téñome, pola contra, mergullado en profundidade nas antigüidades do lugar e teño explorado persoalmente cada rexión de calquer nome que puidese corresponderse ca rúa que eu coñecín como Rue d'Orsay. Pero así con todo canto fixen, aínda perdura o humillante feito de que non puides atopar a casa, a rúa ou mesmo a localidade onde durante os meus últimos meses da miña empobrecida vida de estudante de metafísica na universidade escoitei a música de Eric Zahn. Que a miña memoria falla non é algo que estea en dúbida. A miña saúde física e mental foi gravemente trastornada durante o meu período de residencia na Rue d'Orsay e non lembro ter levado a ningún dos meus coñecidos aló. Pero que non poida atopar de novo aquel lugar é o tempo singular e sorprendente, xa que estaba a media hora a pé da universidade e era recoñecible por peculiaridades que serían dificilmente esquecibles para calquera que ali estivese. Nunca coñecín a persoa que vise a Rue d'Orsay. A Rue d'Orsay atopábase tras dun río escuro bordeado polos empinados muros de ladrillo duns almacéns cos vidros das fiestras embazados e cruzado por unha maciza ponte de negra pedra. Estaba sempre lóbrego o curso daquel río, como se o fume das fábricas veciñas tivese tapado o sol para sempre. O río fedía cun olor insán que non volvín cheirar en ningures e que podería chegar a axudarme a topalo de novo algún día, xa que o recoñecería de unha. Mais aló da ponte había unhas estreitas ruelas empedradas e despois viña pendente, gradual de primeiras, pero cunha incrible inclinación segundo se aproximaba un a Rue d'Orsay. Xamais vin rúa tan estreita e empinada como a Rue d'Orsay. Era case un precipicio, pechado para toda clase de vehículos, consistindo en moitos tramos en meras escaleiras, culminando nun impresionante muro cuberto de hedra. A pavimentación era irregular, por veces feita con lousas de pedra, outras con pequenos croios, habendo mesmo treitos de pura e simple terra a que se incrustaba unha vegetación de cor entre verde e grisácea. As casas eran altas, cos tellados en pico, incriblemente vellas e botadas desorganizadamente para diante, para atrás ou ás beiras. Chegaba mesmo a verse ocasionalmente algún par de edificios opostos que se encontraban no medio daquela rúa, como formando un arco, e con certeza recollían a meirande parte da luz do chan debaixo deles. Chamaron a atención especialmente os veciños daquel lugar. Primeiramente, pensei que era debido ao seu carácter silencioso e reservado, pero máis tarde acordei que era debido a que todos eran moi anciáns. Non sei como cheguei a vivir en tal rúa, pero non fun eu quen se mudara aló. Tiña vivido en moitos barrios pobres e sempre fora desafiuzado por non pagar a renda, ata que por fin fun dar coa ruinosa casa na Rue d'Orsay que gardaba un paralítico chamado Blandó. Era a terceira casa dende o alto daquela rúa e de lonxe era a máis alta de todas. O meu cuarto estaba no quinto andar e era o único cuarto ali ocupado, xa que a casa estaba case baleira. A noite en que cheguei, escoitei unha extraña música dende o picudo fallado que repousaba sobre de min, e a mañá seguinte pregunteille hablando ao respecto. Contoume que se trataba dun vello violinista alemán, un home apoucado que asinaba como Eric Zahn e que tocaba polas tardes nun teatro barateiro. Engadiu co desexo de Zahn de tocar polas noites á volta do teatro fora a razón de que escollese aquel illado e alto cuarto, cuxa fiestra era o único lugar de onde se podía ver o que había para alén de aquel muro decadente. Dalí en diante, puiden escoitar a Eric Zahn cada noite, e aínda que me mantiña esperto, debo recoñecer que me sentía encantado polas rarezas daquela súa música. Male a ser eu un descoñecedor profundo da súa arte, estaba seguro de que ningunha daquelas armonías tiña relación algunha ca música que ata aquela tiña escoitado, o que me levou a concluir que era un compositor de grande orixinalidade e enxeño. Canto máis escoitaba, máis me fascinaba, ata que despois dunha semana acordei darme coñecer aquel home vello. Unha noite, cando volvía do seu traballo, interceptei a Zahn no corredor e díxenlle que me gustaría coñecelo e acompañalo mentres tocaba. Era cativo, miúdo e andaba encostado, vestía roupa gastada, tiña os ollos azuis e a apariencia grotesca, como de sátiro, e ademais estaba case calvo. Ante as miñas primeiras palabras pareceu estar molesto o tempo que asustado.
Así é todo, o meu talante amigable acabou por aplacalo, e gruñindo polo baixo indicou que lle seguise cara arriba polas escuras crepitantes e vellas escaleiras. O seu cuarto, un dos dous do ático, estaba en dirección oeste, de cara ao muro que conformaba o final da rúa. Era de grandes dimensións e semellaba ser meirande estando baleiro e abandonado como se atopaba. De mobiliario había exclusivamente unha armadura metálica dunha cama, unha mesa de noite, un grande andel, un atril e un par de cadeiras pasadas de moda. Polo chan amoreábanse desordenadas unha pila de partituras. As paredes eran feitas de taboleiros espidos e non parecían terse rebogado xamais. Ademais, a abundancia de pó e telas de araña dotaban aquel lugar dunha aura de inhabitabilidade. Era evidente que o mundo de beleza de Eric Zahn residía nun afastado cosmos da imaxinación. Indicando que sentase, o apoucado arrimou a porta, botou o peche e acendeu unha candea para aumentar a luz que daba que trouxera consigo. Entón, extraeu a viola da súa funda roída pola couza e sentou na menos incómoda das cadeiras. Non empregou para nada o atril e, sen darme oportunidade tocando sempre de memoria, encantoume por máis dunha hora con melodías que xamais escoitara, melodías que debían ser da súa autoría. Describir a súa exata natureza é imposible para os non versados na música. Había unha especie de fuga, con pasaxes recorrentes da máis cativadora calidade. Pero para min era notable a ausencia daquelas extrañas notas que lle tiña escoitado noutras ocasións dende o meu cuarto de abaixo. Aquelas notas encantadoras que eu lembraba e que a miúdo intentei cantar e asubiar para min mesmo. É así que cando o intérprete dixo repousar o arco, acordei pedirlle que me tocase algunha. Tan pronto como comezaba ca miña petición, a súa enrugada cara de sátiro perdeu a aburrida placidez que o dominara durante a interpretación, amosando a mesma mestura de enfado e medo que tivera cando o abordara por vez primeira. Por un momento intentei recorrer á persuasión, deixando pasar por alto os caprichos da súa senilidade. Mesmo intentei despertar os ánimos do meu anfitrión asubiando unha das notas que escoitara a noite anterior. Pero non puiden facelo máis que por un intre. Para cando aquel apoucado músico recoñeceu o asubío, a súa cara distorsionouse de súpeto cun xesto de absoluta e profunda análise e alzou a súa longa, fría e osuda man instándome a parar aquela ordinaria imitación. Ao tempo que facía isto, demostrou a súa excentricidade botando unha mirada en dirección á fiestra con cortinas. Como temendo a un intruso, algo absurdo, posto que aquel fallado estaba moi alto, sendo inaccesible dende os tellados adxacentes e sendo a xanela o único punto na rúa, tal como o porteiro afirmara, dende o que se podía ver por riba do cumio do muro. A ollada do ancián trouxo ablandó a miña mente, e cun certo capricho antollouseme mirar por riba o amplo e vertixinoso panorama dos tellados, a luz do luar que ía máis aló daquel alto e que só aquel músico de tan curioso carácter podía desfrutar dentre os moradores de Rue d'Orsay. Movínme en dirección á fiestra e tivese corrido as indescriptibles cortinas, non sendo porque, cunha violencia e terror aínda meirandes cos anteriores, o apoucado hóspede xa se botara por riba miña outra vez, desta volta indicando ca cabeza en dirección á porta ao tempo que se esforzaba por botarme coas súas dúas mans. Agora, profundamente desgustado co meu hóspede, ordeneille que me liberase, dicíndolle que marcharía de unha. Relaxou o seu agarre, e vendo desgustado e ofendido que estaba, o seu enfado pareceu disiparse. Volveu a apertar o pulso, pero desta volta cun xeito amigable, facendo que sentase na cadeira. Despois, cunha apariencia melancólica, achegouse á luxada mesa, onde escribiu unhas palabras con lápis co forzado francés dun estranxeiro. A nota que finalmente me estendeu era un rogo de tolerancia e perdón. Zahn dicía que era vello, só e afectado por extraños medos e desordes nerviosas vinculadas ca súa música e outras cousas. Aprezara que o tivese escoitado e desexaba que volvese sen prexuízo das súas excentricidades. Así é todo, non podía tocar para outros as súas peculiares armonías e non podía aturar escoitalas por terceiros, como tampouco podía aturar que outros tocasen nada do seu cuarto. Non soubera ata nosa conversa ao pé das escaleiras que eu puidese escoitarlle tocando no seu fallado e agora pregábame se podía apañarme con Blandó para alugar outro cuarto nun andar inferior.
Mentres eu sentei intentando descifrar o seu execrable francés, sentín medrar a miña compaixón por aquel home. Era vítima dun sufrimento físico e nervioso, como eu era, e os meus estudos de metafísica aprenderanme a ser bondadoso. No silencio, pareceu que as contras da xanela bateran co vento nocturno e por algún motivo sentínme tan nervioso como Eric Zahn. Unha vez que lin a nota, apertei a man e marchei como amigo. Ao día seguinte, Blandó deu-me un cuarto máis caro no terceiro andar, entre os apartamentos dun prestamista ancián e un respectable tapiceiro. Non había ninguén no cuarto andar. Non transcorrei moito antes de que comprendese de que o interese de Zahn na miña compañía non era tan grande como entendera cando me convencera de que me mudase do quinto andar. Non me pediu que o fose ver, e cando chamei parecía incómodo, tocando a viola con apatía. Isto acontecía sempre de noite, xa que polo día dormía e non admitía visitas. O meu afecto para el non medrou, pero aquel ático e a extraña música semellaban conter unha fascinación anómala para min. Tiña o curioso desexo de mirar dende aquela xanela por riba do muro e para a descoñecida pendente de relucentes tellados e chapiteis que debía haber espallados por aí. Houve unha ocasión na que me acheguei ao fallado estando Zahn fora, pero a porta estaba pechada. O que sí que emprendín con éxito foi o labor de escoitar as interpretacións nocturnas daquel vellouco apoucado. Primeiro de todo, subín de puntillas até o quinto. Despois, aprendín a ir ata o último chanzo crepitante das escaleiras que ían ata o picudo ático. Alí, no amplo recibidor, por fora da apuntalada porta coa ferradura tapada, con frecuencia escoitaba sons que me abranguían cun indefinible temor de vaga maravilla e melancólico misterio. Non é que os sons fosen horribles, que non o eran, pero acollían vibracións que non suxerían a nada igual no planeta Terra e que en certos momentos asumían unha calidade sinfónica que non podía concebir como feitos por un só músico. Certamente, Eric Zahn era un virtuoso cheo dun xenio salvaxe. Co paso das semanas, as súas interpretacións fixéronse salvaxes, mentres o vello músico adquiría unha crecente apariencia consumida digna de compaixón. Rexeitaba verme en calquera momento e fuxía de min cando nos cruzabamos polas escaleiras. E entón, unha noite, cando escoitaba a través da porta, sentín a estridente viola dilatarse nunha caótica babel de sons, un pandemonio que me levou a dubidar da miña mísera saúde se non fose porque chegou do outro lado daquela porta apuntalada unha magoenta proba de que o horror era real. O terrible e inarticulado choro que só un mudo pode pronunciar e que xorde son nos momentos de máis terrible medo e angustia. Batín repetidamente na porta, pero ninguén respondeu. Agardei no escuro recibidor, tremendo co frío e co medo, ata que puiden escoitar o esforzo do pobre músico por se erguer do chan coa axuda dunha cadeira. Crendo que estaba consciente despois dun desmaio, volvín chamar na porta ao tempo que dicían alto o meu nome para me reafirmar. Escoitei a Zahn indo a tombos cara a fiestra mentres a pechaba, para despois dirixirse tortuosamente á porta que abriu vacilentemente para deixarme pasar. Nesta ocasión, o grado por terme presente era real. Da súa cara descomposta desprendíase alivio mentres agarraba da miña chaqueta como un neno se agarra as saias da súa nai. Tremendo patéticamente, o ancián fixo que sentase nunha cadeira mentres el se deixaba caer noutra, a carón da que se atopaban, ciscados polo chan, a súa viola e arco. Estivo durante un tempo inactivo, sentado como inerte, pero dando a impresión paradoxal de desenvolver unha intensa e aterrada escoita. Posteriormente, cando parecía estar recobrado e pasando a outra cadeira que estaba ao lado da mesa, procedeu a redactar unha nota ás presas. Na nota, suplicaba no nome da misericordia e pola miña propia curiosidade que agardase aló mentres preparaba un informe en alemán de todas as maravillas e terrores que o asediaban. Agardei, e as mans do poucadiño voaron. Sería quizáis unha hora máis tarde, mentres aínda agardaba e mentres os febrís escritos daquel vello músico aínda seguían amoreándose en folios, cando reparei que Zahn reaccionaba como ante a batida dun terrible choque. Inconfundiblemente estaba mirando para as xanelas cas cortidas pasadas mentres escoitaba tremendo. Despois, estou case certo de que oín un son eu mesmo.
Non era un son horrible, senón máis ben unha baixa e infinitamente afastada nota musical, semellando ser outro intérprete dende unha das casas veciñas ou noutra morada para alén do muro a través do que nunca puidera ollar. Para Zan, o efecto foi terrible e deixando caer o lápis das mans, ergueuse o instante, agarrando o seu instrumento e procedendo a desgarrar a noite coa interpretación máis salvaxe que eu xamais escoitara do seu arco dende o outro lado da porta. Sería inútil describir a interpretación de Eric Zan naquela espantosa noite. Era máis horrible que calquera outra cousa que escoitara, porque podía ver as expresións do seu rostro e podía comprender que desta volta amosaba un terror extraordinario. Intentaba facer un ruido para afastar ou afogar algo que non podería dicir que era, pero que en calquer caso había ser abominable. A interpretación de veu fantástica, delirante, histérica, sen deixar ningunha das calidades de xenio maxistral que eu sabía que aquel home posuía. Recoñecín que se trataba dunha danza húngara popular por aquel entón nos teatros e reflexionei no feito de ser aquela a primeira vez que Zan recorría a pezas doutros compositores. Cada vez máis alto e intenso ascendía o estridente e magoante alarido da desesperada viola. O home emitía unha respiración enlatada ao tempo que se contorsionaba como se fose un mono, sempre mirando temeroso en dirección á fiestra cuberta por cortinas. Nos seus frenéticos acordes podía mesmo ver escuros sátiros e bacanais danzando e dando voltas como a posesos por ferventes abismos de nubes e fume e lóstregos. E despois crin escoitar unha estridente, mantida nota que non procedía da súa viola. Era unha nota repousada, chea de intencións e mesmo burla, que proviña do oeste ao lonxe. Nesta conxura, as contras comenzaron a bater no medio dun ouveante vento nocturno que se levantara no exterior como resposta á tolada interpretación do interior. A viola chirriante de Zan superouse a si mesma emitindo sons que xamais pensara que puidese emitir unha viola. As contras batían con máis forza, desatadas, e comezaron a botarse con estrépito contra as xanelas. Entón, os cristais romperon estremecidos polos persistentes ataques e o vento conxelado entrou descontrolado, facendo chispear as candeas e arramplando cos papéis da mesa onde Zan comezara a escribir sobre o seu terrible segredo. Observei a Zan e vin que estaba totalmente absorto na súa tarefa. Os seus ollos azuis estaban hinchados, vidrosos e ca mirada perdida, e a frenética música de viñera, cega, mecánica, conformando unha irrecoñecible orxía que xamais un bolígrafo podería describir. Unha repentina batida, meirande cas anteriores, recolleu o manuscrito e guindouno pola fiestra abaixo. Seguín as follas con desesperación, pero desapareceran antes de que puidese achegarme os vidros rotos das xanelas. E entón lembrei o meu vello desexo de observar a costa tras do muro e a cidade espallada aos seus pés. Estaba moi escuro, pero as luces da cidade estaban acesas, polo que agardaba poder velas entre a chuvia e o vento. Porén, cando mirei dende a máis alta das xanelas, mentres as candeas seguían chispeando e a llada viola seguía ouveando no vento nocturno, non puiden ver cidade ningunha por debaixo, senón só a escuridade do espazo infinito, sen semellanza a ningunha cousa da terra. En tanto que me mantiña aí contemplando o horror, o vento apagou as dúas candeas que había naquel antigo ático, deixándome na máis brutal e impenetrable escuridade, cun caos e pandemonio por diante miña, e por detrás, tendo o demo daqueles sons esgazados de viola. Retrocedín na escuridade, sen os medios para acender unha luz, chocando ca mesa, emborcando ca cadeira e finalmente atopando as apalpadas o lugar onde a escuridade berraba cunha música estridente. Debía, cando menos, intentar salvarme a min e a Eric Zan, o que queira que fose aquilo que se nos opoñía. Por un momento crin que algo frío se rozaba contra min e entón berrei, pero o meu berro non podía ser oído por riba daquela horrible viola. De súpeto, entre a oscuridade, o descontrolado arco petou contra min, co que puiden saber que estaba preto do intérprete. Fun sentindo cas mans ata tocar a cadeira de Eric Zan e despois axitei o seu ombreiro nun esforzo de facerlle recuperar a cordura. Non respondeu e a viola continuou renxendo sen parar. Movín as mans en dirección á súa cabeza, logrando deter o seu movimento mecánico, e berreille ao oído que debíamos fuxir dos descoñecidos misterios da noite.
Pero nin me respondeu, nin detivo o frenesí da súa inalterable música, na mentres todo polo longo do ático unhas correntes parecían danzar na escuridade e desordes reinantes. Cando a miña man tocou a súa orella, tremín, aínda que non souben por qué, ata que sentín a súa cara. Aquela cara xélida, tersa, sen dar sinais de respiración, cuyos ollos vidrosos ollaban inútilmente o baleiro. E entón, como un milagre, dei ca porta e o seu largo peche de madeira, mentres me afastaba como podía daquela cousa de ollos vidrosos na escuridade e do macabro ouveo que emitía a súa viola, cuxa furia aumentaba ao par que fuxía daquel lugar. Saltei, flotei, voei ao longo das interminables escaleiras naquela casa oscura, correndo sen rumbo fixo pola angosta, empinada e antiga ruela, chea de chanzos e ruinosas casas, baixando por banzos e crollos cara as casas de máis abaixo e cara aquel pútrido río, boqueando polo longo da escura ponte en dirección ás máis amplas e máis saudables rúas e bulevares coñecidos. Todas esas terribles impresións aínda me perseguen e lembro que non había vento e que a lúa estaba fora e que as luces da cidade escintilaban. Malia todas as miñas profundas pesquisas e investigacións, nunca fun quen de atopar a Godosei. Pero non estou enteiramente arrepentido, nin por isto, nin pola perda dos insoñables abismos das follas que con letra apertada poderían explicar a música de Eric Zahn.